pasa que o compañeiro... Xa rematou a manifestación e ora quedan os corriños típicos de cando un acontecemento destes ten lugar e hai pois, un grupo de xente que me vai a dicir que considera e por que está aquí e que lle pareceu o que é a manifestación de hoxe. Moi bons días. Bos días. Vostedes chegan a esta manifestación para reivindicar que? A nosa pensión é dos nosos fillos para reivindicar o 0,20 estoque, que é unha broma. É unha broma. Porque... É unha vergonza, é unha vergonza. Claro. Xa máis que broma é unha vergonza. Porque vostedes neste intre están axudando a algún fillo ou algún neto? Así é, Así, así. A maioría, mire, 5 que temos nós, por exemplo, outros tantos por aquí, a ver se tens que axudar ou non. É que o 0,25 moitos dicían que a carta xa era, costaba máis cartos que ese 0,25 que lle iban a subir. Sí, pero a carta teñen que enviar de todas, non ten nada que ver co 0,25. Eso está en lei que teñen que enviala. No, pero dicir que vale máis un mandar Sí, a pero carta teñen que enviala porque se non a envían incorren unha falta grave. O sea, teñen que enviar de todas, como se non nos poñen nada. Era para devolver, vamos. Bueno, e que pensan? Bueno, mira, non estou de acuerdo. Pareceme estupendo. Mira, non estou de acuerdo. Que lle suban os de justicia non sei canto, 150 euros e queren 190. Que suban os policías 700 euros. Que suban quen nos quedaba, Esther, alguén máis nos quedaba. Os funcionarios son tanto por cento e non son 0,25. Parece que están de broma. E cos ministros e todos eles suban o 7%. Vale? É unha broma. É unha burla. Que tiñamos que facer unha manifestación para sacar o país. Ora vou dicir outra cousa máis para o boa. país. Cando deixe. O do plan de pensións. Non, vou dicir o do plan de pensións. O plan de pensións. O plan de pensións. É o que nos recomenda o goberno. Que nos din que nos pensións. están recomendando que fagamos un plan de pensións. Eu tiña un plan de pensións de 40.000 euros. Cando o rescatei, deronme 28. Tuve que pagar a Hacienda. Había pagado xa a Hacienda anterior, paguei na 2 veces. Vale? Eu paguei a Hacienda 2 veces. Polos cartos dun plan de pensións. Como despois de traballar durante moito tempo e ter guardado esos cartos para a súa vellez, cando sucede eso, afecta psicolóxicamente? A min aplicaronme o da Hacienda outra vez. Se eu esos cartos que eu fun aforrando, xa había pagado a Hacienda. Pero afecta... Xa 2 veces. Eso quere dicir que na súa vida diaria... Que non se pode facer plans de pensións, vale? En contra dos plans de pensións. Cada cual que os meta debaixo do colchón. Aparte disso, se os nosos nenos teñen uns sueldos precarios, como van a sacar 200 ou 300 euros para un plan de pensións? Non viven, non comen, non poden. Non se poden ter rapaces os fillos nosos. Pois din que o que son os nenos, en Galicia xa non temos nenos. Pero como vamos a ter? Porque as fillas non se nos animan a ter nenos. Que me pregunten a mí, que teño 5 fillos e 9 netos. A ver, que me pregunten a mí se hai. Antonio, pero ahora non é eso. Ahora mesmo non pode porque non teñen un traballo Estaban estable. aí, se antes estaban na casa, o bicho e tal, e agora que fan? Te digo que ahora menos, porque hai traballos que non son estables, non hai traballos estables, cobran unha miseria cando son rapaces que estudiaron, están máis preparados que nós cando íbamos a traballar, e cobran unha merda. E teñen que marchar para fora. Teñen que marchar para fora. A veces, nin cambiando de país, cambiando de continente, tamén. E non é normal. E vostedes están na mesma situación? Que teñen fillos que están fora? No, sí. O meu está fora, pero está aquí en España. Bueno, e ten traballo? Sí. Bo? Non. De miseria? Hombre, como miseria, pois non. Xa. Eso está aquí súa nai. O meu igual. Mileurista. Pois se é mileurista e afortunado. É afortunado, claro. É afortunado. As carreiras terminadas non cobran 1.000 euros. No. Entonces, para que lles vale facer 5 anos ou 4 anos de carreiras e logo non os cobran? E másters, moito máster, moito... Bueno, que temos que ir pedir tirando. idiomas, pedir un montón de cousas para nada. Que estudien o do plan de pensións, que é verdade iso, Moitas grazas e boa xornada. Bo día.